Aquí estamos no monte do Forgoselo. Como vamos vendo, vai aparecendo unha pena que leva de nombre a pena dos bois. Hoxe vamos falar dun home chamado Vicente, que naceu na Toca en 1950 e faleceu neda no 2021, aos 71 anos. Era o cuarto fillo dunha familia de 3 irmáns. Vamos ver aquí unha foto onde aparece Vicente xunto cos seus irmáns, máis os seus pais. Vámonos nombrar todos, un por un, do maior ao menor: Amando, Antonio, Inocencio, Vicente, Daniel, Félix, Pedro, Olga, Marcelino, José, Hilario, Ofelita, Servando e, como non, os seus pais, Celia e José María. Vicente, os primeiros anos, viveunos na Toca, na casa familiar. Pero claro, como pasaban moitas familias, nesa época a vida era dura. Entonces, a unha temprana edad, foi vivir a Racamonde de Abaixo, municipio de San Sadurniño. Ali estaba cos seus tíos, Marcelino e Genoveva, que eran irmáns da nai. Pero pasaron uns anos e Genoveva, cansada de estar en Racamonde de Abaixo, foise vivir á zona de Ferrol, quedando Vicente e Marcelino, os dous sós. Os anos que viveu en Racamonde foron duros, porque non era unha boa vida para un neno. Pero lembraba anécdotas que pasaba moito tempo na pena dos bois, mesmo cuidando das vacas de Marcelino cando saía ás feiras, comprar víveres. E ao mellor algunha vaca se salía ben de precio para facer uns cartos. Sempre que podía, subía a pena. E ali sentado, trataba de orientarse onde quedaba a Toca. E como non, lembrar aos seus pais e aos seus irmáns. Aí arriba, no máis alto sentado, el era feliz. Traballou en varias empresas e desenvolveu diferentes traballos. O de maior duración foi traballar de taxista no municipio de Neda, que era o que máis lle gustaba. Vemos a Vicente aquí xunto co seu taxi, que foi o motor da súa vida durante moitos anos e traballou arreo con el, servindo a todo aquel que o chamaba para facer un viaxe, donde el era feliz con ese traballo, que traballou casi uns 30 anos. A pesar de que a maior parte da súa vida pasou na Neda, pero sempre tivo un vínculo sentimental co monte do Forgoselo, especialmente con Racamonde de Abaixo e Pena dos Bois. Vicente aproveitaba os seus paseos para lembrar anécdotas da zona e mesmo para subir ao máis alto da Pena e desde ali do máis alto lembrar o seu desexo de que cando falecese gustaríalle ser incinerado e que as súas cinzas descansen neste precioso lugar. Este último desexo foi levado a cabo
polos seus fillos en decembro de 2021, despois do seu falecemento. A partir dese momento, pódese ver un ramo de flores na pena dos bois, onde descansan as cinzas como recordo de Vicente Pena Abade Laje.